E nós pensamos que hai unha desas medidas de carácter fiscal que sí que vai a ter unha influencia negativa en todo o consumo, pero que vai a ter unha influencia altamente negativa no que é o consumo de bens e servicios derivados da actividade turística. Polo tanto, a subida pretendida en un punto do 7 ou 8% no que é a actividade turística e a subida de 2 puntos no resto do que é os produtos de consumo do IVA, nós pensamos que vai a ter unha influencia negativa no que é a pretensión de Galicia de que o Xacobeo xenere a máxima potencialidade posible. Como ven, o obxectivo do goberno galego é que, tal como ven sendo demostrado pola celebración de outros anos santos, repercuta positivamente no noso diferencial favorable con respecto a España, ao resto de España, en medio punto. Nós pensamos que ese diferencial pode verse penalizado coa subida do IVA. É por iso de que, para nós, esa medida pode supoñer unha pérdida de competitividade do noso sector turístico, que pode vir acompañada de unha menor afluencia de visitantes e que, polo tanto, nós temos que facer algo. E facémolo a través de unha iniciativa, que creo que é unha iniciativa que se centra en todos os aspectos que poden mellorarse no que é a actividade turística, pero que ten un moi significativo ou máis importante, como é pedir, primeiro, que non se incremente o IVA e, segundo, nós pedimos que se aplique un IVA reducido para o turismo do 4%. Eu lle podo dicir que é unha medida que creo que iría pois en relación a unha armonía cas que teñen tomadas outros países europeos. En concreto, en Europa hai, se non me equivoco, pois cantidad de países que teñen en estos momentos recollida a tarifa reducida, 22 de 27, e algún país que ten incrementado o IVA para o sector turístico, pois tuvo que voltarse atrás. Son os casos de Irlanda, Holanda, Islandia ou Suiza. Por lo tanto, nós pensamos que esa medida non pode traer nada positivo para o sector, nada positivo para a nosa economía, e por iso pedimos, pois que se aplique este IVA reducido. Pero, aparte deso, pois hai outra serie de medidas que complementan o que son as actuacións que se deben levar a cabo no sector turístico. En concreto, nos falamos de recuperar os incentivos fiscales de I máis D máis I, o reducir as tasas aeroportuarias nun 50%, o desenvolvemento dun CEO único europeo, facilitar a mobilidade en Europa dos cidadáns europeos, o establecemento de estándares mínimos de calidad, a axuda ao que son as fusións de grupos empresariais e, polo tanto, que, en definitiva, esa mellora se traduzca en que os fondos públicos se dirixan a proxectos eficaces. E toda esta